A Consellería de Infraestruturas e Mobilidade vende a adxudicar o contrato para o proxecto construtivo de balizamento do emisario submarino da depuradora de Muros. Será a empresa Ingeniería Creativa Pita a encargada da súa redacción, para que disponde un prazo de 6 meses e un orzamento de máis de 5.000 euros. A actuación consiste en definir un deseño disuasorio para os arrastreiros, de xeito que se reduza o risco de que as embarcacións enganchen o emisario e provoquen danos, como xa ten acontecido en ocasións pasadas. De feito, o emisario foi reparado recentemente despois de que un barco arrancase un treito duns 100 metros. Con novo balizamento pretendese previr este tipo de accidentes provocados polo arrastre de redes, áncoras e outras accións externas. Tras a primeira fase de deseño do balizamento e solicitude de permisos, acometerase unha segunda fase de definición do proxecto para dimensionar os distintos elementos, como a cadea e a boia, co fin de garantir a total seguridade. O remate do contrato, Augas de Galicia disporá dos planos descritivos e especificacións técnicas, os materiais e medidas para proceder á súa execución.